Cristina. Sí, vou empezar. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Benvidos a esta rolda de prensa na que hoxe me acompañan Cristina Couto, que é a coordinadora de programas da Federación Autismo de Galicia, e á miña esquerda, Adriana García, que é a responsable da área de accesibilidade cognitiva da Federación. Bueno, hoxe nós como concello quixémonos sumar a unha bonita iniciativa, parécenos unha iniciativa interesante que nos trae a Federación de Autismo Galicia e que ten unha dobre vertente. Por un lado, dá un paso máis cara a esa accesibilidade cognitiva e, por outro lado, reforza o comercio de proximidade. Ese comercio de proximidade que, como xa sabemos todos e todas, está a ser un deses sectores máis afectados por mor da pandemia que estamos a sufrir, por estas medidas restrictivas que temos que ter. Polo tanto, eu creo que isto vai ser un reforzo máis para ese comercio de proximidade que dende aquí temos que alentar. Como dicía, conxugar estas dúas cousas é o que busca este programa, un programa que se chama O Barrio Accesible Comercio Te Atende, fai aí un xogo, verdad, cas iniciales do trastorno do espectro autista, TEA atende. Que de seguido pois, nos van a explicar tanto Adriana como Cristina en que consiste isto para que teñades cumprida información de como poder contribuir a este tema. Eu dicir que desde o Concello apoiamos sempre e vamos a seguir apoiando todas aquelas iniciativas que traballen en prol da integración e en especial nesa integración dos colectivos máis vulnerables, e esta iniciativa pois non podía ser menos porque creemos que responde precisamente a esa atención. E facémolo ademais nunha data sinalada porque hoxe o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Foi unha cousa que coincidiu, pero coincide ben. É un día que está fixado pola ONU co fin de promover o obxectivo de promover os dereitos e o benestar das persoas con discapacidade en todos os ámbitos, así como concienciar e visibilizar sobre a súa situación en todos os aspectos da vida. Entón, nunca mellor día para presentar este Comercio Te Atende. O lema deste ano, deste día sinalado, é un día para todos e para todas. E con el quérese facer ver que a discapacidade pois forma parte da condición humana, xa que todos nalgún momento das nosas vidas podemos experimentar pois ben unha capacidade temporal ou ben unha capacidade permanente, e a sociedade, nós como sociedade temos que estar preparados para iso. Así que, sin máis, eu teño gañas de que nos expliquen en que consiste este bonito proxecto que nos parece moi interesante, e doulle a palabra a quen queirades. Ah, vale, Gracias, pois Milagros, por esta invitación, por esta colaboración, como dicías, nun día tan sinalado, non? O Día da Discapacidade, que nos permite dar un pouco un paso máis, non? En algo que reivindicamos, que como a mellora da accesibilidade universal, non? E a accesibilidade cognitiva. E a través deste proxecto que, como decías, é tan fundamental dar apoio nestes momentos de crisis, non? O comercio local, non? Así. Bueno, pois a través do proxecto o barrio accesible, o comercio te atende, non? Ese reforzo que dende a Federación Autismo Galicia tamén quixemos dar, non? A Federación Autismo Galicia é unha entidade sin ánimo de lucro, que xustamente este ano cumprimos 25 anos tamén estamos en fase de celebración, e representamos a máis de 8.000 persoas con autismo e familias de 16 asociacións das catro provincias, non? Defendemos os dereitos das persoas con discapacidade, os dereitos das persoas con TEA, ofrecendo unha rede de servicios integrais que abarcan todo o ciclo, dan resposta ás necesidades das persoas con TEA e das súas familias ao longo do ciclo vital. Un dos eixes, como comentabas, prioritarios da Federación con Autismo Galicia é incidir na mellora da accesibilidade cognitiva, non? E que é iso, non? Cando falamos de accesibilidade, pois creo que xa temos superados o término de barreiras arquitectónicas, non? Xa coñecemos máis o que son ese tipo de barreiras para as persoas que teñen dificultades na mobilidade física, pero temos que pensar que tamén hai outras persoas e outras barreiras que son barreiras de tipo cognitivo, de tipo de información, do acceso á información, do acceso á cultura, non? E temos que ter en conta, non, que son aquelas barreiras, as barreiras de accesibilidade cognitiva que impiden ás persoas procesar información e adaptala ao medio no que se desenvolve, non? Por eso Autismo Galicia ten como obxectivo a creación de contornas accesibles a través da aplicación de medidas que van a favorecer esa comprensión da información e a utilización tanto de bens como de produtos e servicios para todas as persoas. Porque tamén temos que ter en conta que hai moitas persoas que non utilizan ou non poden utilizar de maneira autónoma eses servicios e eses espazos, non? Porque utilizar os espazos, servicios, bens ou produtos implica unha serie de habilidades, como pois pode ser ter a capacidade de comprender a linguaxe, de ter a capacidade para poder relacionarse con outras persoas e preguntar, non? Ou predecir o que os demais sinten ou pensan, ou tomar decisións, non? Á hora de escoller ou adaptarse de maneira flexible aos diferentes contornas. Polo tanto, falamos de accesibilidade cognitiva cando promovemos que esos contornos, bens, produtos e servicios sexan comprensibles para todas as persoas e as poidan utilizar de maneira sinxela e de forma autónoma. A accesibilidade cognitiva abarca non só ás persoas con autismo, senón a todas as persoas, non? Temos que falar de accesibilidade e temos que achegar todos esos espacios da nosa localidade a todas as persoas, non? Especialmente aquelas que teñen esas dificultades, non? Moi ben, moi ben. Pois ahora sen máis, deixo a miña compañeira que vos explique un pouco pois o proxecto. A ver en que consiste este proxecto para que Bueno, como ha dicho mi compañera Cristina, uno de los ejes principales de la federación es la accesibilidad cognitiva y es por eso que decidimos enfocar nuestro proyecto Barrio Accesible Comercio Te Atende desde este ámbito, a su vez dando también, bueno, como ha dicho Mila, una mayor visibilidad a este comercio de proximidad que está ahora mismo tan afectado. Este proyecto nace de las dificultades que se dan, sobre todo en la comunicación entre las personas con autismo y los comerciantes y de las barreras cognitivas que las personas con TEA encuentran a la hora de acceder a un comercio. Que es, en realidad, ir a un comercio es una actividad que, bueno, a nosotros nos parece muy cotidiana y muy sencilla, pero que esto se convierte en un problema cuando encuentras estas dificultades. Entonces, el primer paso para comenzar este proyecto fue recoger las necesidades de ambos grupos, tanto de las personas con TEA y sus familias como de los comerciantes. Entonces, enviamos una serie de encuestas a ambos grupos y, en base a eso, elaboramos unas recomendaciones que ahora puedes encontrar en un espacio web que creamos. Este espacio web fue creado como alternativa un poco a la actividad presencial que íbamos a realizar y que no pudimos realizar, por toda la situación. La idea era un asesoramiento personalizado a cada comerciante que no se pudo hacer y quedó recogido en la página web. En esa página web, accesibilidad.autismogalicia.org, están tanto las necesidades de los comerciantes, que destaca, sobre todo, la falta de información tanto sobre las personas con autismo como de accesibilidad cognitiva, que, como ha dicho Cristina, sí que es verdad que nos enfocamos mucho en la accesibilidad arquitectónica, igual es porque es lo que más se ve, una rampa, etcétera, pero no conocen la accesibilidad cognitiva. Y luego, por otra parte, las dificultades de las personas con autismo destacan sobre todo, la falta de señalización en los productos de un comercio, en el propio comercio, indicando de qué tipo de comercio se trata. Y quisimos recoger un poco esto y ofrecer unas pautas, sobre todo dirigidas a los comerciantes. Vamos a repetir el nombre de la página, porque me parece muy interesante. Vale. Vamos a decir con calma. Vale. La información la podemos tener en la página accesibilidad.autismogalicia.org. Muy bien. Sí. Es una página de accesibilidad que la Federación ha creado y dentro de esta página de accesibilidad se encuentra el proyecto. Eso, allí pueden los comerciantes encontrar las recomendaciones que les hacemos tanto a ellos directamente para mejorar la comunicación como para la mejora de la accesibilidad cognitiva de sus comercios. También me gustaría decir que, bueno, nosotros en la recogida de necesidades sí que nos centramos en un grupo, bueno, pequeño, digamos que en la Fundación Santiago Centro, pero hemos realizado un formulario para que todos los comerciantes que quieran trasladarnos un poco sus necesidades también puedan hacerlo a través de ese formulario y nosotras pues seguir recogiendo más necesidades. Muy bien. Sobre todo porque a través de ese formulario nos redirigiremos también, pues, a esa información, porque pueden ser medidas muy sencillas, ¿no? De tener en cuenta de cara a, pues, hacer un comercio para todos, ¿no? Y que muchas veces, pues, no somos conscientes de que hay muchas personas que tienen esa dificultad para poder ir a comprar, ¿no? Porque no comprenden la organización del establecimiento o tienen dificultades para preguntarle, por ejemplo, pues, a un comerciante si tienen alguna duda o si quieren buscar otro producto, ¿no? Muy bien. Entonces, esta información, los comerciantes de nuestra ciudad, ¿verdad? Que todos pueden acceder a esta página, la pueden encontrar en esta página, y yo me imagino que ahora con el cambio de medidas, ¿no? Que parece ser que hoxe salimos desta fase que tiñemos así un pouquiño restrictiva, pois poden acceder, vos poderíades acceder incluso personalmente, en persoa, pois algún comercio que, bueno, transmitirlle toda esta información que é moi importante, non? Claro, como te decía, el espacio web surgió como alternativa a eso porque, bueno, se nos truncó un poco la idea de ir comercio por comercio, pero sí que nos gustaría retomar eso porque realmente creemos que como se va a llegar, que como se va a llegar realmente a los comerciantes es yendo a su comercio y ofreciendo, pues, este asesoramiento presencial individualizado. Sí, la idea que tenemos es esa. Que A vosa idea é ahora, pouquiño a pouco, ¿no? Retomar esa iniciativa inicial, por decirlo de algún xeito, que era que personalmente vos ibades trasladar en qué consistía e en dar esta información que eu creo que é tan importante para todas estas persoas que Sí. Sí, nada, nada. Vale, por eso también creemos que es importante que rellenen ese formulario porque, bueno, para hacer un asesoramiento más específico o más personal, sí que necesitamos un poco que ellos nos digan cuáles son sus necesidades y además, otro de los objetivos del formulario es dar un paso más y hacer también la señalización en sus comercios. Moi ben, pois nada, dito queda e moita sorte adiante, parécenos unha iniciativa moi interesante, moi bonita e nada, adiante con ela. Que ten especial relevancia, non? O que falábamos, no, o feito de que, pois, a accesibilidade tamén é importante para outras persoas, persoas que non coñecen a nosa lingua. Pois empezamos nun ano de especial importante para a cidade de Santiago, como pode ser o ano Xacobeo, non? Pois moito Moitas ánimo gracias. e moita forza. Gracias. Gracias, Pilar. Temos unha pregunta que non ten que ver con este tema. É de María Teijeiro. Preguntas, o PP demanda labores de desratización no ámbito do antigo peleteiro. Hai queixas tamén dos pais e nais que acoden ao parque de Ramírez pola presenza de roedores. Actuouse xa en ambos lugares? Teñen constancia de outras zonas críticas que se me marchou, noutras, de outras zonas críticas en as que tamén se vai a actuar? Gracias. Bueno, pois así é María. María é a que pregunta, verdad? Sí. Nós tivemos coñecemento desto hai 2 días. En canto tuvemos coñecemento, puxémonos en contacto ca empresa desratizadora que ten o Concello, unha empresa que actúa non só en situacións puntuais como esta, que era unha situación urxente de alarma, senón ao longo de todo o ano. Semanalmente fan dúas visitas á nosa cidade, dúas visitas de oficio, e ás veces que nós os chamamos por situacións destas, pois veñen cando nós os chamamos. Efectivamente, detectouse. Nas inmediacións do solar de Peleteiro, en concreto na zona xardinada que está na porta principal de Peleteiro. Ten dous xardincillos pequeniños que tiñan moitísima maleza e alí detectouse a anidación bueno, pois de roedores. Por tratarse dunha propiedade privada, a verdade é que o Concello tívose que poñer en contacto co dono da propiedade, que neste caso é o Saref, e a través do Saref a empresa que leva os activos urbanísticos, que é unha empresa que está en Madrid que se chama Elca. Puxémonos en contacto con eles para dicirlle o que estaba pasando, que un pouco para que nos deran permiso de facer esa actuación puntual e urxente, e advertindo tamén que a partir de agora pois eles terán que controlar este mantenimento para que os roedores non volvan a aparecer. Pero efectivamente colocáronse os cebos, díxoselle que o primeiro que tiñan que facer é desbrozar eses dous xardíns que estaban nun estado un pouquiño malo. Hoxe pola mañán precisamente dixéronme que están desbrozando, que iban desbrozar, que xa estaba a empresa aquí, e o nido estaba aí. Así e todo, imos facer a actuación en toda a rúa e, por suposto, tamén nos xardíns do Parque de Ramírez. De momento non hai máis. Moi ben. Pois moitas gracias a todos e a todas e bo día. Gracias. Bueno, pois moitas gracias. Nada, gracias a vos. E xa digo, é unha.